moi boa tarde. Acabamos de botarlle aí unha peza que decía que se o cantar fora pecado non se salvaba ninguén. E penso que da xente que estamos aquí na plaza, pouca xente se salva, non? De cantar. Vale, pois a continuación imos cantar dúas cancións escritas por Esperanza Senande para o grupo Alarico, que se chaman, según nos rebautizamos unha delas, que sería a Rumba de Toimil e o Petirroxo.